Pois agora que estamos chegando ás datas de Nadal, en época de agasallos, imos facer así un pequeno percorrido por as últimas novidades que foron saindo tanto en literatura infantil e juvenil como en libros xa para adultos, unha mestura así un pouco variada. Comezamos con álbumes infantils, temos o de Selva, de Marina Liber, que foi o Premio Internacional Compostela deste 2021, un libro únicamente con ilustración, simplemente a través da imaxe poder captar o significado da obra. Logo temos A orixe das sereas, que nos fala tamén do importante que non, aparte de conservar a natureza, non sacar as cousas do seu medio natural. O Paraugas de cebra, que tamén é importante ter amigos e que cando fai falta, pois poder neste caso protexernos da chuvia. Temos, para un pouco máis grandiños, unhas traducións adaptadas de Aventuras de Sherlock Holmes, sin ser os textos íntegros, unha traducción dun clásico, Ana de Tellas Verdes, e unhas obras xa para máis pequenos, para 7 anos ou así. Non sempre fun unha bruxa, porque tamén hai que aprender a ser bruxa, que non se nace, e o detective Gatlo, un misterio aí para un gato e cunhas desaparicións polo medio de ratos. Faltábanos de David Pintor A miña árbore secreta tamén. E pasando xa ás novidades de adultos, temos desde Unha historia do cómic en Galicia, de Octavio Beares, un libriño de cociña de Matilde Felpeto, autora xa de varias obras alrededor da gastronomía, neste caso 12 selambetadas, receitas con historia, a traducción ao galego da obra de Humberto Eco, un clásico, O nome da rosa. Ledicia Costas, coa súa última novela, Golpes de luz. O Premio Nacional de Narrativa, Virtudes e Misterios, de Xesús Fraga. Diego Ameixeiras, tamén outro dos nosos clásicos, Co cervo e a súa sombra. Poesía, pois Marga Tojo con Arder. E unha nova publicación de poesía de Manolo Rivas que se titula O que fica fora. Rematamos con unha nova editora, Rodolfo e Priscila, co pequeno álbum de Nova York en inverno e con unha traducción de Ubin e Munin de O estoico de John Galsworthy. Xa temos para ir sacando ideas para estas datas.